Sinto ser unha aburrida, pero traio outra receita con cabaciña. Como vos contei cando fixen a crema, temos o cuberto cheo delas e non quero que se me escarallen. Así que hoxe facemos uns nuggets de polo e cabaciña que acompañaremos dunha salsa de iogur. Todo moi saudable e sen frixir. Comezamos preparando a cabaciña. Como é máis grande que o cardado da Nani Fine, imos usar soamente a metade. Cortámola e mondámola. Deixamos anacos que nos sexan fáciles de relar. Podemos usar o relador pola parte que ten os buratos grandes. Tapamos o cacharro e metémolo no microondas 3 ou 4 minutos para que solte toda a auga posible. Pasamos a cabaciña relada a un escorredor e estrullámola ben. Agora temos que picar o polo. A ver, isto podedes facelo co coitelo e paciencia como toda a vida, pero se tendes algunha picadora eléctrica, igual deberíamos pensar en usala. Metemos a carne picada en anacos grandes e sen tendóns, a cabaciña relada, un chisco de sal, un chusmo de pementa negra, un pouco de chile moído e unha grena de cebola en pó. Dámoslle ferro a fondo e nun momentiño xa temos a masa. Revisade por se quedase algún nervio ou fibra que non queremos usar. Rebozaremos con cereais en azucre, polo que tamén os imos moer na picadora xa que estamos. Que sexa apenas uns 5 segundos a tope, pois senón faise pó e non é o que queremos. Se preferides, podedes machucalos dentro dunha bolsa como fixemos coas galletas da torta de queixo. Poñemos a prequentar ao forno a 200 graus por riba e por baixo. Batemos un par de oviños para rebozar e xa nos pomos ao choio. Para que a carne non se vos pegue moito nas mans, podedes mollalas en auga ou en aceite. Imos pasando porcións de masa apachocada por auga e por cereais. Cando as teñamos todas, espallámolas nunha bandexa con papel de forno e para dentro media oriña. Mentres imos aviando a salsa, collemos un iogur natural e engadimos o zume de media lima, un chorro de aceite de oliva do bo e un pouco de sal e de pementa negra. Remexemos ben, que non nos queden bolborotos, e rematamos con algunha erviña aromática fresca picada, perexil, coandro ou, como a nós, ceboliño. Imos controlando os nuggets e se vemos que lles falta dourar, pomoslle o lume por riba un par de minutos. É comida lista. Este prato é un vicio e cómese coa conciencia tranquila. A cabaciña fai que a peituga de polo quede tenra. As especies que botedes na carne serán sempre ao voso gusto. Esta receita serve para que os cativos coman verdura e tamén para que non se nos escarallen as cabaciñas do galpón. Bicos e apertas, a fartura.